O IES Manuel Chamoso Lamas leva a cabo durante o curso varios clubes de lectura. oxe, poñan fin a súa actividade facendo un roteiro polo Carballiño, visitando todos aqueles lugares que son mencionados nas novelas que les leen. O alumnado dos clubes de lectura que tiveron en funcionamento durante este curso 2021-2022 no IES Manuel Chamoso Lamas fixo hoxe un roteiro polo Carballiño facendo paradas diante de sitios e comercios sinalados para ler fragmentos das obras nas que traballaron nos seus clubes. Foron en total oito clubes de lectura, cun total de 55 alumnos implicados a cargo de sete profesores. Son setos que temos, eh, bueno, son de distintos ámbitos. Temos clubes de lectura do, do ámbito científico, por suposto, de, de letras, de, pero tamén de clásicas, eh, de inglés tamén o temos. Entón, que se fai nun clube de lectura? Bueno, pues reúnense eh, os alumnos voluntariamente nos recreos. Eh, neste caso, temos 55 alumnos, penso que son, en total, os que forman parte deses clubes. E o que fan é, pois, a través dun, dun libro, dunhos textos que se facilitan previamente, pois analizar un pouco que aí se lee, interpretar, Bueno, é outro xeito de enganchar o alumnado á lectura para que sabemos que estamos nunha época onde todo o digital parece que entra moi fácil, pero todo o que leve letras costa nos un poquinho máis. Entón, bueno, pois está tendo moita aceptación. De feito, do ano pasado a este aumentou o número de alumnos e vemos que lle está gustando, porque se, se fai un análise do libro do outro xeito que non se fai cando lés individualmente. Entón, bueno, eh, gusta nosa idea e con esta actividade final ainda máis, porque eles, bueno, saen a dar un paseo polo povo, leen, ven os seus familiares, entón, eh, está está resultando moi atractiva O acto central desta de mañá foi na Praza da Abasto, onde se leron textos que denotan cal era o aspecto da praza, editados polo autor Xosé Fariñas Jamardo, na súa guía do Carballiño do ano 1961. Os Olamas elevamos todo ano facendo clubes de lectura, en concreto son oitos que temos en marcha para un centro educativo das nosas características son moitos, dirixidos por sete profesores. Entón o que queremos coa xornada doxe é levar un pouco a, a sitios emblemáticos do Concello a, a actividade que estivamos facendo ali ao longo do curso. Entón o que estamos agora mesmo é na Praza de Abastos, onde se vai a lever un, bueno, uns breves textos, tamén imos ver un pouquinho cal era o, a, a situación da praza hai, hai anos, que tamén se vai a ler, e despois desplazaremos a Veracruz e a distintos comercios e locais do, do, do resto do povo. A intención é esa, levar fora do centro un pouquiño o que se fai no día a día do, no centro, non no ies chamos o neste caso.